Boa tarde a todos e a todas. Empezamos con Fernando Blanco, profesor do IES Escolas Proval. Boa tarde a todos, amigas e amigos, familiares e amigas de Xesús Valverde, amigos e amigas do Instituto de Estudos Miñoranos, concelleiros do Concello de Nigrán. Non vexo a nadie de Gondomar, cando menos concelleiros de Nigrán. Agradecer moi especialmente a presencia de algúns amigos que viñeron dende moitos kilómetros para estar e ver a exposición de Xesús Valverde, como a Linda Metzler, que dende Estados Unidos se desplazou para estar hoxe con nós e para ver esta exposición. Agradecer a Alberto Valverde a súa presencia en este acto como un alcalde inspector de Nigrán. Desculpar a ausencia de algún representante do Concello de Nigrán que quedaron de acudir, pero ao final non apareceu nadie. E hoxe temos a ledicia de poder presentarvos esta segunda parte dun proceso que agardemos que sea fructífero no futuro, que é un intento por parte do Instituto de Estudos Miñoranos de recoñecer a un miñorano non de nacemento, pero sí de vocación, porque aínda que el non naceu no Miñor, sí, a súa familia era toda miñorana, e aínda que non realizou a súa obra, digamos, e a súa trayectoria vital no Val Miñor, sí que sempre tivo como referencia o Miñor, e moi especialmente nos últimos anos, e lóxicamente pediu ser enterrado no Miñor. Esta é a segunda das accións que iniciamos. Esta revista, posible gracias a colaboración do Concello de Nigrán, e que despois ao final podes adquirir os que estedes interesados, é dentro de unha serie de coleccións, dunha colección que ten o Instituto de Estudos Miñoranos, que son monografías. Este é o número 3, as anteriores foron dedicadas a Carlos Casares ao ano seguinte ao seu falecemento, e o número 2 foi dedicado a Victoriano Taibo. Procuramos que estas revistas teñan un valor estético, teñan unha estética cuidada, e en este caso moito máis tratándose de Xesús Valverde. Creo que quedou unha revista cando menos digna á altura de Xesús Valverde. A revista, vou a facer un breve repaso por ela, iniciase con un traballo da súa filla, que será a primeira en que intervirá, Alba Valverde. Alba, aparte de profesora e de matemática, pois é tamén comisaria de arte, e fai un estudo que está xusto entre o punto da fraternidade co seu pai e o punto de unha crítica de arte. En eses dous camiños nos ofrece un interesante traballo. O seguinte traballo é quizáis dun dos críticos de arte máis conocidos de Galicia, que é Xosé Antón Castro, que disculpou a imposibilidade de estar hoxe aquí porque está de viaxe, e que fai un percorrido por toda a obra artística de Xesús Valverde. Nuria Urbano é unha profesora de Historia da Arte que nos achega un traballiño moi interesante sobre o grupo ao cal perteneceu Xesús Valverde, que é o que se conoce na Historia da Arte como os 6 escultores ou o grupo da nova figuración, que é como se conocen, e que os 6 tiñan un estudo en Madrid, onde cada un tiña o seu, todos xuntos, e é iso que nos achega Nuria Urbano. Un deles, Venancio Blanco, o único que queda
Vigo, dos 6, fai un traballiño moi sintético, moi breve, que, bueno, pois, se trata dun recordo do amigo. Por certo que despois ese estudo artístico está completado con un traballo de Manuela Sevilla, que é un comisaria de arte e crítica de arte e que traballou en moitas ocasións en críticas sobre Xesús Valverde. Antes de onte, recibimos un correo disculpando a ausencia de Fernando Casás de Mina, porque están en Brasil. Casás está con unha exposición en unha universidade de Río e el sabía que se iba a presentar isto, pero coincidía coa súa exposición e fixo un pequeniño artículo que titulou Para Xesús Valverde con saudade. E logo engadimos a isto unha pequena, unha extraña conversa entre Fernando Casás e Xesús Valverde que se publicou no ano 1990 en un periódico que se chamaba Diario 16. E finalmente, Fino Lorenzo, que despois de Alba vos dirixía a palabra, achega unha cousa que se descubriu a última hora e que deu pé a Fino para elaborar un traballo sobre unha maqueta que Xesús Valverde elaborara pensando na Ramallosa, detrás da igrexa de San Campio, posada, posiblemente fose por ali para donde Xesús pensara a súa obra. Parece ser que esa obra foi presentada en aquel momento no Concello, pero ignoramos cales foron os motivos polos cales non se realizou. E remata a revista con unha achega fraternal do seu irmán Antonio, que será o que remate as intervencións antes de que o noso Fernando Blanco remate con as dúas pezas que antes vos dixen. Hai algunhas persoas que sí querían nomear aquí agora, e moi especialmente a dúas, e seguramente que esquezo de algunhas máis. En primeiro lugar, agradecerlle moitísimo a Dani o traballo desinteresado que realizou durante moitas horas fotografando os cadros que tedes aquí e os moitos outros cadros, debuxos e esculturas que tiñamos e que lle agradecemos moitísimo o seu traballo, e a Miguel Mourinho, que como sempre nos anda poindo as linguas, os tildes e esas cousas que se escapan sempre, e podemos presentar unha lingua puída e limpa tamén en esta revista. Nada máis, moitas gracias a todos por acudir, e en esta orden van a ser as intervencións. Primeira Alba Valverde, despois Fino Lorenzo, posteriormente Antonio Valverde e, para rematar, Fernando Blanco coa súa guitarra. Gracias.